A Xunta investirá 150 millóns de euros adicionais no servizo de axuda no fogar ata o 2028. Pasará dos 12 euros por hora que financiaba ata agora aos 18 euros a hora en 2 anos. O Goberno galego e a Federación Galega de Municipios de Provincias, FEGAM, firmaron onte o acordo co que se busca impulsar o servizo de axuda no fogar. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, afirmou que o Executivo Autonómico inxectará 150 millóns de euros adicionais ao SAF ata o 2028. Un esforzo importante, igual que están facendo os concellos. Estamos falando de que no horizonte temporal do acordo que acabamos de asinar ata o ano 2028, é dicir, este ano máis 2 máis, os recursos adicionais, o que xa está aportando a Xunta de Galicia, van ser 150 millóns, sumados os que xa se van a aportar este ano, os do ano que ven, e os do ano 2028, onde chegaremos a cifra máis grande da que pactamos, digo, un acordo a 3 anos. Supón pasar dos 12 euros por hora actuais de aportación ata os 18 euros por hora no 2028. Cifras que deixan atrás as do acordo asinado no 2021, cando a chega era de 9,7 euros por hora. Imos chegar no ano 2028, en 7 anos, prácticamente o doble, a 18 euros. Por lo tanto, estamos duplicando en un prazo breve de tempo, 7 exercicios orzamentarios, a aportación da Xunta de Galicia en este sentido. Ojalá que poida ser máis. Ojalá que as dúas partes, respecto á lei de dependencia, cumpramos as nosas aportacións. Simplemente con que as dúas partes, a Xunta de Galicia está facendo, outra parte que o Goberno Central o faga, se podería cubrir probablemente todo o coste do SAF, do Servicio de Asistencia no Fogar, para que os concellos non tiveran que aportar nada, como reclamaba o presidente da FEGAM. Acordou coa FEGAM o que se chegou despois de moitos meses de negociación. Rueda agradeceu o traballo que se fixo por ambas partes para que fose posible. Sen embargo, lamentou que o Goberno Central presentase un recurso ante un Tribunal Constitucional que bloqueou o plan de choque de dependencia posto en marcha pola Xunta e que estaba dando moi bons resultados na axilización da tramitación. Reclamar o sinsentido que, na miña opinión, é que un plan que estaba servindo para valorar dun xeito moito máis áxil e incluir unha media de casi 1000 persoas, estábamos incluindo o mes en valoracións para poder empezar a cobrar dependencia, reclamacións de dependencia e discapacidade, teña sido obxecto dun recurso que vai complicar moitísimo que poidamos seguir facendo, polo menos seguir facendo coa celeridade ou eficacia que estamos facendo ata agora. Había 90 millóns de euros a maiores no orzamento 2026 para poder facer frente a estas novas incorporacións que agora se ven seriamente dificultadas e eu cada vez que lle dou voltas o entendo menos.